As árbores, os matos, agochan moita vida máis da que parece. O amigo merlo, os abellóns, que van ás flores do naranxo nesta época de primavera. Outros insectos fanse ver por o seu efecto sobre os animais ou sobre outras plantas. Por exemplo, este buxo agocha entre as súas follas tenras deste ano a larva implacable da Cidalina perspectalis, unha bolboreta nocturna vida desde Oriente, froito do comercio sin fronteiras. Chegou de Asia en plantas ornamentais e se reproduce a través desta bolboreta, propagarase a novas plantas de buxo e está a acabar con prácticamente os bosques autóctonos desta especie. Únicamente se pode controlar en xardíns, como vemos neste caso. Indiferente co que está a pasar coa eiruga, aquí vemos un exemplar de Panorpa, un mosca escorpión. Pertence a un grupo moi antigo, considerado de feito como un auténtico fósil vivinte, como poda ser o peixe celacanto, por exemplo. Gusta de vivir aquí en medio de matos, ten unha cabeza moi característica con unha prolongación a modo de pico e no extremo unhas mandíbulas cos que captura o alimento, que pode ser pois desde pequenos seres vivos, restos de vexetais, restos de animais. A panorpa, agochada no medio do mato, vaise desplazando tranquilamente a salvo da vista de aves insectívoras. E toma o seu tempo para atopar as últimas presas antes de que chegue a noite. O dorso é característico con esas manchas negras e adopta esta postura vertical ante o escándalo do carrizo que escoitamos por detrás, mentras parece prepararse para a noite que ven. Hasta a próxima observación dende a casa.